habitación de este pabellón que os vimos a visitar, pues voy a garantir que durante a lo menos 30 años más Fornelos teña un pabellón nas mellores condicións e ademais dun compromiso tamén co medio ambiente, co todo o que ten que ver con a eficiencia enerxética, non? Porque cambiouse toda a cuberta, ademais de que agora pois tamén todo o que é a calefacción xa non é a través de gasóleo, sino con biomasa, por lo tanto, pois aforro energético, pero tamén loitar contra outro tipo de enerxías que son contaminantes. Sería imposible facer unha pista de pádel, facer un gimnasio, remodelar o pabellón de deportes se non tes eses plans extraordinarios que faz todos os anos cos remanentes da Diputación. Eu creo que estaría moi ben que, igual que a Deputación ten tanta confianza nos concellos a Xunta, os goberno do Estado tamén o fixera e fora posible que chegaran recursos para que os concellos poidan ter equipamentos, dotacións, que isto é o que permite que poida a xente quedarse a vivir no territorio.